Xunta. Polo menos desde a festa do Carmen do 94. Esto sí que asistí. Gracias tamén á rapazada do instituto por chamarme para ler este manifesto, que por certo foime moi fácil porque non tuve que escribir nada, porque está escrito desde fai moito tempo atrás. E todos temos que poñer a nosa amiguiña para que non teñamos que volver a decir adeus, ríos, adeus, adeus, fontes, adeus, adeus, regatos pequenos, adeus, adeus, vista dos meus ollos, xa nunca igual nos veremos, miña terra, porque é nosa, e o povo é quen máis ordena, terra donde me criei, rodeada de un mar limpo que xa nunca máis verei. A min impórtame, a ti non, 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 a ti non, a ti non. O río, o mar, queren traernos unha macrocelulosa á terra do medio, ao corazón mesmo de Galicia. Co engano por bandeira, prometen postos de traballo e proclámanse salvadores do rural, cando o que traen é o puñal que rematará co noso ecosistema. Expúlsannos das nosas terras e acaban cos nosos recursos. 46 millóns de litros de auga ao día e nin máis nin menos o que pretenden engulir por esas súas gorxas contaminantes. Mais non ficaremos impasibles, loitaremos con forza e determinación polo noso pasado, polo noso presente e polo noso futuro. E berraremos dende a Ulloa ata a Ría, ben alto, cunha única voz.